Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Nesta primeira fase empregaranse as cartas que teñen un triángulo, as de medir, as de liña 1 e o cúbit 1 de cada persoa. Tamén usaremos un peón verde ou branco segundo o que indique cada experimento. Na montaxe inicial cada persoa empregará o cúbit número 1 e un experimento de línea 1 que se coloca á esquerda do cúbit. Este experimento pide ir ao 1 azul, é dicir, aquí ou aquí. Como o 1 está pintado de verde, collemos o peón verde. Se pedise ir ao 0, usaríamos o peón branco. O peón colócase no medio da esfera, en superposición, e agora vemos onde comeza. Sempre hai que colocalo na cor do círculo central, neste caso, o azul. E sempre no hemisferio de arriba. Polo tanto, podemos poñelo neste azul ou neste outro. Estar á esquerda ou á dereita non ten importancia, pero hai que ter en conta que arriba está o 0 e abaixo está o 1. No caso de coller unha carta que non teña unha cor central destacada, seguimos buscando unha nova ata que apareza unha válida. Esta descártase, esta tampouco serviría, e neste caso comezaría no laranxa. Ademais, cada persoa recibe tantas cartas como cúbits teña máis unha, neste caso, dúas. Antes de comezar, imos ver en que consisten estas cartas. Son as que van permitir que o peón se mova para conseguir o obxectivo. Neste caso temos que ir ao un azul, é dicir, aquí ou aquí. R1 permítenos mover unha cela á dereita ou á esquerda. Sempre ten que estar na cor central, neste caso no azul. Podemos ir ao negro ou ao rosa. R2 permite mover dúas celas, por exemplo, estando no rosa, nun calquera, movemos dúas celas cara á esquerda ou cara á dereita, neste caso cara ao negro ou cara ao rosa. Temos tamén estas cartas R2X, R1X. Funcionan igual, pero ademais permiten ir na diagonal. Por exemplo, en deste rosa podemos ir ao negro, podemos ir ao rosa ou ao rosa que está no outro hemisferio. Cambio. Esta permítenos ir na diagonal dende calquera cor, do rosa ao rosa, do azul ao azul, do negro ao negro e do laranxa ao laranxa, aínda que neste caso non ten importancia. Inversa, permítenos desfacer un movemento que xa fixeramos. Imaxinemos que movemos o peón dende o rosa ata o azul e logo conseguimos unha carta moi boa que nos permite movernos estando no rosa. Usámola e regresamos ao rosa. Antes de comezar a xogar é moi importante ter en conta dúas cousas. Unha delas é o tempo de coherencia, este número, neste caso 3 e 15. 3 é o número de cartas que poden poñerse debaixo do cúbit, aquí, para poder mover o peón e conseguir o obxectivo. E 15 é o número de cartas das que podemos desfacernos, que recomendamos poñer en columnas de 5 para facer mellor o seu reconto. Este número será diferente en cada experimento. Outra cousa moi importante é que o peón non se move ata o final. Nós imos colocando aquí debaixo del cartas e movémolas mentalmente. Cando creamos que o peón está colocado no lugar correcto, collemos unha carta de medir e imos movendo o peón paso a paso. Por exemplo, temos esta carta que do azul permite ir ao negro ou ao rosa. Podemos ir aquí ou aquí. Non movemos o peón, pero sabemos que xa non estamos aquí. Se logo recibimos unha carta que implique estar neste ou neste, decidimos onde estamos. Agora podemos comezar a xogar. Como dixemos, cada persoa vai ter dúas cartas na man. Unha e dúas. Eu teño unha que me permite desfacer un movemento que non teño e outra que me permite, estando no rosa, ir aos lados. Eu estou no azul. Estas cartas non me serven, podo reservalas na man para despois ou desfacerme dalgunha delas. Voume desfacer das dúas. Nunha quenda podemos poñer unha carta aquí, só unha, ou desfacernos aquí de todas as que queiramos. E logo repoñemos tantas cartas como gastásemos. Logo xoga a seguinte persoa. Cando me toque a min de novo, eu teño estas dúas cartas. Unha que implica estar no laranxa, eu non estou no laranxa, e outra que estando no azul permite moverse para os lados. Podo quedar con ela na man ou usala. Vouna usar. Eu estou no azul. Podo ir aquí ou aquí. Logo repoño esta carta e continúo o xogo. Agora teño estas dúas. Eu sigo sen estar no laranxa, polo tanto esta non me é útil, pero esta permíteme cambiar de hemisferio. O meu obxectivo está aquí abaixo, polo tanto, se eu xogo esta carta, o peón que estaba no negro ou no rosa, agora está noutro hemisferio. Imaxinemos que eu fun do rosa ao rosa, agora estou aquí e collo outra carta. Agora teño unha carta que me permite ir do rosa ao azul, é dicir, deste rosa a este azul, que é o meu obxectivo. Colócoa e como creo que con esta carta logrei o obxectivo, coloco a carta de medir. Agora ímolo comprobando paso a paso. Eu fun do azul ao rosa, do azul ao rosa. E logo fun na diagonal ao outro hemisferio. E deste rosa fun ao azul, obxectivo cumprido. Retírase esta carta, retíranse estas outras, tamén as que estivesen na man, retírase o experimento e pódese comezar un novo. Neste caso, pide un cero. Imos facer como fixemos ata agora. Pide un cero, colocamos o peón branco no medio. E agora vemos onde comeza. Neste caso comeza no azul, sempre do hemisferio de arriba. Descarto esta carta e collo outras dúas. Cando alguén remata dous experimentos de liña 1, pode pasar á seguinte fase. Agora introducimos novas cartas, unhas iguais pero con dous triángulos e unha carta nova, a de superposición, que permite ir do laranxa ao negro e do negro ao laranxa. Por exemplo, se nós temos o peón colocado aquí no negro e usamos esta carta, podemos poñela directamente no laranxa. Se estivésemos no laranxa, iríamos ao negro. Na liña 2 empregamos o qubit 1 e o 2. É moi importante respetar esta numeración. Colocamos un experimento de liña 2 e o qubit da esquerda será o qubit 1 e o qubit da dereita o qubit 2. Aquí o 1 pide ir ao 1, polo tanto poñemos o peón verde no centro da esfera, e o qubit 2 pídenos ir ao 0. Entón colocamos o peón branco na esfera. E agora comezamos. Este comeza no rosa e o qubit 2, esta non nos serve, comeza tamén no rosa, sempre no hemisferio do cero. Despois collemos tres cartas, unha por cada qubit e unha terceira. E agora estamos preparados para comezar a xogar. A partir de agora, cando alguén remata un experimento, gaña grans de area. Neste exemplo, un gran de area. Ademais das cartas que introducimos, imos ter tamén outras de perturbacións. Imos ver como son unha a unha. Cambio de hemisferio, bit flip. Tiramos o dado para ver a que qubit lle afecta. Como só temos dous, impar un, par dous. Neste caso temos dous, aféctalle o qubit dous. Colocámolo noutro hemisferio. Erro de cálculo nun qubit. Un qubit desplázase unha cela. Tírase o dado, neste caso aféctalle o qubit 2, polo tanto pode ir ao negro ou ao rosa. Ímolo poñer no rosa para achegarnos ao noso destino. Como esta carta xa non nos serve, podemos desfacernos dela. E o mesmo acontece con esta outra, pero neste caso podemos movernos dous espazos. Transformación non unitaria. Con este carta experimento vai ter menos tempo de coherencia. Poñémola aquí ao lado porque dura todo o tempo do experimento. Logo, unha vez que remate, eliminámola. Agora, o tempo de coherencia vai ser 3 e 8, no canto de 5 e 10. Problemas co suministro eléctrico. Este experimento remata. Retiramos o experimento, as cartas, os peóns, collemos un experimento novo e comezamos como sempre. Neste caso, pídenos dous ceros, polo tanto, dous peóns brancos. Collemos unha carta, esta non nos serve, este comeza no negro e este comeza no negro tamén. E agora acaba de pasar algo moi curioso. Sen poñer ningunha carta, o experimento está feito. Esta persoa pedíalle aquí dous ceros, ten dous ceros, polo tanto gaña un gran de area. E comeza un novo experimento, retira todo, collemos este, pide dous uns, poñemos dous peóns verdes, esta non nos vale, este comeza no azul, este no rosa. Radiación cósmica. Este experimento remata pero permite medilo. Imaxinemos que temos estas cartas xa colocadas e medimos isto e isto. Este non se moveu, polo tanto o experimento non funciona, pero este foi do rosa á diagonal e do rosa ao negro. Este sí que está, como este non está, o experimento non valeu, pero podía ter valido. Retiramos as cartas, sacamos os peóns, poñémolos no medio e podemos facer de novo este experimento outro diferente de liña 2. Condicións non cuánticas. Con esta carta un qubit vai cambiar de hemisferio. Imaxinemos que están aquí arriba. Escollemos cal, imos escoller o número 2. Se sae par, vai ao 0. Se sae impar, vai ao 1. Saíu impar, colocámolo aquí. Fabricación defectuosa dun chip. A información dun qubit bórrase. Imaxinemos que temos estas cartas no qubit 2, estas no qubit 1, e agora imos ver a cal lle afecta. Aféctalle o qubit número 1, polo tanto, estas cartas bórranse, pero siguen estando aí. Agora o qubit 1 non ten información, sabemos que volve a estar no azul, que era de onde saíu. Pero para o tempo de coherencia empregamos estas catro cartas. Se xa sabes xogar, podes comezar na fase 3, porque agora xa coñecerás todas as normas. Imos introducir tres cartas novas no monte, que son as de persoas, melloras tecnolóxicas e unha nova que explicaremos máis adiante. Ademais, ao carón da carta de experimento poremos unha xeometría. Esta carta é moi importante para poder aplicar a carta de entrelazamento. Entrelazamento. Esta carta permite que os qubits se comuniquen entre eles. Poñendo cartas nun, os outros logran o seu obxectivo. Para isto hai que ter en conta a xeometría. Aquí imos ver como están relacionados os qubits. Por exemplo, neste caso, o qubit 2 está comunicado co 1 e co 3, pero o 1 e o 3 non están comunicados. Polo tanto, se colocamos o entrelazamento no qubit 2, podemos facer que o qubit 1 copie o seu estado ou que o qubit 3 se poña ao contrario. Para iso empregamos un par de cartas, co signo igual para arriba para copiar e o signo diferente para arriba para facer o contrario. Nós imos facer que o qubit 1 Copio o estado do 2 porque teñen que ir ao mesmo sitio. E dicímoslle, ti fai o mesmo que fai o qubit 2. Agora, poñendo cartas só no qubit 2, facemos que os dous se movan. Este estaba no rosa e moveuse á diagonal, para aquí. E do rosa moveuse ao negro. Como este está no seu sitio, este copia o seu estado e tamén se pon aquí. Esta carta non importa. Non importan as cartas que hai no qubit 1, só importan as que hai no qubit 2. Cada qubit pode ter un máximo de 3 entrelazamentos. Colocamos esta carta aquí e un par de cartas en sentido diferente, aquí e aquí. Agora o qubit 3, que non ten ningunha carta, xa está no seu obxectivo, no cero. Ímolo ver medindo. Usamos as cartas para indicar que o experimento está rematado. Para o tempo de coherencia só empregamos unha, dúas, tres, catro e cinco cartas. O qubit 2 comezou no rosa e foi na diagonal. E logo do rosa foi ao negro. Este está listo. Como este está no seu sitio, este cópiao e ponse tamén no seu sitio. E como este está no seu sitio, este fai o contrario. E o experimento está rematado. Unha cousa importante sobre medir é que pode ir medindo os qubits mentre se fai o experimento. Por exemplo, podemos medir estes dous e logo seguir xogando con este outro. Isto vai facer que se temos unha perturbación, os qubits que están medidos non se ven afectados. Por exemplo, nesta carta de borrado dun qubit, se tiramos o dado e sai o qubit 3, si que se ve afectado. Se saen o 2 ou o 1, non. Deste xeito están protexidos das perturbacións, pero impide que se fagan máis entrelazamentos. Non podemos entrelazar o 3 co 2 porque o 2 está medido. Poñer estas cartas aquí só é posible se este non estivese medido. Neste caso, o que temos que facer é seguir xogando co número 3 ata rematar o experimento. Algúns experimentos teñen en conta o azar. Cando remata o tempo de coherencia, pode ser que se coloquen no seu sitio. Para iso hai que tirar o dado. Isto só vale se están no hemisferio que buscan. Por exemplo, este ten que estar no hemisferio de abaixo. Se está aquí abaixo, é válido. Se está por aquí arriba, non. O qúbit número 1 ten que ir ao cero. Foi do rosa ao azul e do azul ao negro, está correcto. O número 2 tamén ten que ir ao cero, e foi do rosa ao azul. Como está no seu hemisferio, se sacamos 1, 2 ou 3, é válido. Tiramos o dado e temos un 1, polo tanto, é correcto. E o número 3 foi na diagonal ao hemisferio correcto e quedou no rosa. Se sacamos un 1 ou un 2, é válido. É correcto. Este experimento foi exitoso. Esta persoa obtén un gran de area. As perturbacións deben usarse no momento no que os temos na man, ao inicio da nosa quenda. É obrigatorio. As melloras e as cartas de persoas úsanse cando se queiran, poden terse na man ou pode poñerse tamén unha na mesa. Pode haber unha de cada tipo, unha mellora e unha persoa aquí na mesa. Si se quere cambiar por outra, pode facerse. Quítase esta e retírase. Cambio de xeometría. Esta permite cambiar a xeometría. Sen escoller a carta, collemos unha xeometría nova do monte. Agora, os nosos qubits vanse relacionar segundo esta nova xeometría. Computador mellorado. Se alguén ten unha perturbación, por exemplo, esta que fai que o experimento finalice, pode anulala. Calquera persoa pode empregar unha carta súa para axudar a outra persoa con calquera perturbación que poida haber. Aumento do tempo de coherencia. Aumenta un ou dous puntos, refírese ao primeiro número, o número de cartas que podemos ter debaixo do qubit. Esta é a única que se pode ter aquí de maneira permanente. Podemos ter esta aquí e logo outra sobre a mesa se queremos. Se queremos cambiar esta pola que aumenta dous puntos, podemos facelo. Comunicación entre computadores. Cando queiramos medir o noso experimento, podemos conectar o noso computador co doutra persoa. Por exemplo, imaxinemos que eu quero medir este experimento e que teño, poño aquí as cartas, aquí, aquí, o qúbit 1 foi na diagonal ao azul e do azul ao negro, é correcto. O 2 foi do rosa ao negro, é correcto. E o 3 está ou no laranxa ou no azul, non está correcto. Se uso esta carta e me desfago dela, podo escoller calquera qúbit que teña calquera outra persoa que estea nese lugar. Este ten que ir ao cero. Este, con esta carta que ten aquí aplicada, pode estar no cero. Este pode estar aquí. Foi do azul ao negro. Queremos que o qúbit 3 estea no negro. E este está no negro. Polo tanto, podemos dicir que estes ordenadores están comunicados. Cando mida o qúbit 3, digo que está nesta posición e colócase. Aínda que esta persoa siga co seu experimento colocando novas cartas, a min valeume e teño listo. Polo tanto, esta persoa gaña un gran de area e esta continúa xogando. Einstein permítenos descartar dúas cartas que teñamos na man e coller outras dúas novas do monte de descartes, de aquí. Por exemplo, eu quero esta e esta outra, e desfágome destas dúas. Einstein só axuda se non temos entrelazamentos postos. Neste caso, podemos quedar con ela na man ou poñela na mesa esperando un momento mellor, ou podemos desfacernos dela e coller unha carta nova. Heisenberg permítenos mover o peón despois de medilo. Se medimos este qúbit que foi do rosa ao azul, colocámolo, usamos esta carta, desprazámolo unha cela para lograr o noso obxectivo. Conferencia de Solvay. Esta carta retírase do xogo, non vai ao monte da pila de descartes e cada persoa gaña un gran de area. Feynman permítenos cambiar unha carta da mesa por outra que teñamos na man. Se eu uso a carta, cambio esta da man por esta outra. Benioff permítenos ter dúas cartas extra na man, é dicir, se eu teño catro cartas, podo ter seis. Collo dúas cartas novas do monte e podo seguir xogando. Estas cartas, cando as gaste, non as reemplazo ata que teña menos de catro neste caso. Se gasto esta, sí. Marie Curie. Permítenos eliminar unha carta que teñamos aplicada. Por exemplo, se eu quero retirar esta carta, sácoa e vai ao monte de descartes. Non queda na miña zona, non conta no tempo de coherencia. Great German permite facer un entrelazamento sen ter a carta na man. Se non a temos, buscamos na pila de descartes ou neste monte. Schrödinger permítenos elixir un cúbit calquera e colocalo en superposición, é dicir, no laranxa. Por exemplo, eu escollo este e coloco aquí. E estas cartas desaparecen porque xa non teñen sentido. Yuri Manin permítenos descartarnos de dúas cartas sen que conten no tempo de coherencia. Se eu teño estas catro cartas, desfágome destas dúas, pero non as poño aquí, póñoas na pila de descartes. Cando dúas persoas deciden facer un experimento xuntas, o que teñen que facer é repartir os cúbits. Para iso prestan atención ás xeometrías, por se quixeran facer algún entrelazamento. Por exemplo, a persoa verde sabe que o seu cúbit 2 está relacionado cos outros, pero o cúbit 1 e o 3 non, igual que estes outros. A persoa amarela ten relacionados o 1 co 2, o 3 co 4. Entón, para facer o reparto, o que fan, por exemplo, é que a persoa verde colla o 1 e o 2, que os ten relacionados, e a persoa amarela colle o 3 e o 4, que tamén os ten relacionados. Así, cada persoa presta atención só a dous cúbits. Para colocar os peóns, a persoa verde coloca dous verdes, porque é o que pide aquí o experimento, e aquí colócase no cúbit 3 un peón branco e no cúbit 4 un peón verde. O tempo de coherencia vai ser a suma dos catro cúbits, o de aquí e o de aquí. E cando rematen o experimento, cada persoa vai recibir dous grans de area. Dous para esta persoa e outros dous para esta persoa.